A Xunta xa pediu ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que autorice o uso do certificado COVID na hostalería. Espero y deseo que el tribunal pues acepte nuestra propuesta y podamos otra vez volver a incorporarnos a los países de la Unión Europea, insisto que creo que lo están haciendo mejor que España. A medida foi decretada hai case 3 semanas polo goberno autonómico e implantaba a obriga de presentar un certificado de vacinación completa ou de ter pasado a COVID-19 ou unha proba diagnóstica negativa nas últimas 72 horas para acceder ao interior da hostalería. Só se aplicaba nos locais de concellos de nivel máximo e alto e no ocio nocturno dos municipios nos niveis medio e baixo de alerta. Pero onte o Tribunal Superior Autonómico suspendeu este requisito porque non fora ratificado xudicialmente. La Asesoría Jurídica de la Xunta entiende que, de acuerdo con la ley de pandemia gallega, que tenemos competencia directa para adoptar esa decisión. No obstante, si el tribunal considera que debe ser ratificada, pues lo hemos mandado. La mayoría de los países de la Unión Europea están exigiendo el certificado COVID para entrar en lugares públicos, en lugares cerrados. Francia, Italia, Portugal, la mayoría de los países de la Unión. Nosotros entendemos que ese certificado debe tener una utilidad. Núñez Feijóo apuntou que máis do 70% da poboación galega ten xa a pauta completa de vacinación e defendeu o uso do certificado COVID como unha medida boa para a hostalería. Y también es muy bueno para el sector hotelero, porque hay municipios con prevalencias muy altas que de no obtener el certificado COVID, pues probablemente estén ante el riesgo de tener que cerrar el interior de la hostelería. No tiene sentido que 18 millones de pasaportes COVID con doble dosis en España no tengan ninguna utilidad. No tiene sentido que solo estemos vacunando para poder coger un avión. O presidente da Xunta lamentou a falta dunha lei estatal que permita artellar este tipo de mecanismos, deixando as medidas das autonomías pendentes de interpretación dos diferentes tribunais.